Benvidos, boas tardes, que tal estades? Benvidos ao Está Chebo. Hoxe temos esa receita que todos queremos ter. Bueno, igual non. Por que? Porque hoxe vamos traballar con pak choi. Pak choi, unha verdura que igual non coñecedes, pero que ten sabores que sí deberíais coñecer. Así que, bueno, hoxe vamos facer un wok. Sabedes que me gusta moito o verde, verdad? Pois o verde vai ir tirando rapidamente dunha cocción pois moi lixeira, para que en pequenos minutos, en 20 minutos, media hora, como máximo, teñamos unha receta moi nutritiva, pero sobre todo con moito sabor, como as que facemos no Está Chebo. Os ingredientes son pois, bastante normais. Lagostinos, un pouco de azúcar para darlle ese sabor, un pouco de soia, vale? A soia pois vai ter ese umami dos xaponeses, dos asiáticos, dos chinos, vale? A ver se non sei cal é a orixe realmente. Un ovo, porque queremos facer ese wok ben parecido que fan eles, e, por suposto, unhas verduriñas para saltear. Polo tanto, vamos a ver de onde nos trouxo Rafa este pak choi, porque eu non sei onde sai por aquí, Rafa, contame logo. Hola, Iván, compañeiro. Oído en Cartelle, chef, provincia de Ourense. Oído na horta, e na horta galega, porque non fai falta irse a Oriente a por esa col oriental, que é o pak choi. E falando de todo un pouco, vouche contar o chiste que non ten nada que ver, o chiste do día. O chiste estáche malo. Nós somos o Está Chebo, aí vai o chiste estáche malo. Dille, Manolo, nunca pensei que fora a chegar tan lonxe o noso fillo. E dille Manolo, sí, a verdade é que a catapulta funciona de maravilla. Trae o can. Save tonight. Fight the break of dawn. Come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Save tonight. Fight the break of dawn. Come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Presento-vos a Emilio ou Milu de La Gallina Estrellada. Graciñas por atendernos. Gracias a vos. Primeiro, por que a túa explotación se chama La Gallina Estrellada? Porque empezamos así co tema das galiñas e tal, e como a miña parexa se chama Estrella, pois quixen facer así un xogo de palabras de gallinas estrelladas. Pois aí queda a estrella saludada, un bico. Todo comezou a explotación da vosa horta porque cos ovos que vendíades poñades tamén unha leituga, non? Sí, empezamos a poñer unha leituga e tal, cando nos sobraba das pitas, entonces a xente vimos que lle gustaba e que nos pedía outra cosa. Non terás un tomate que che sobre, tal e cual, bueno, e dicimos empezar así a poñer cosas. Claro, como era de inverno, empezamos cos cosas de inverno, e agora a ver se xa na primavera van mellor. Teño que levarlle ao noso chef pak choi. Pak choi. Que é isto que teño aquí, non? É unha col. É da familia das coles, exacto, é unha brásica, é como un repolo, pero bueno, non se parece nada, parecese máis a unha acelga, e o que lle gusta realmente é o inverno, é o frío. Ahora, bueno, cando se abrao, xa subes a flor e non se pode cultivar, pero bueno, está moi rica como a todas as coles. É de orixe asiática. Asiático, sí, sobre todo Japón e China. Vale. En canto a sabor, con que a podemos comparar para que entendan na casa? Algo así como un repolo dulce, unha especie de repolo de corazón de buey, pero ten un sabor que é totalmente diferente a todo demais, así cociñada, non sabe, digamos, a ningunha col, é algo diferente. Vale, como se cociña esta col? Ter moitísimas formas, bueno, hai moita xente que a come cruda en ensalada, collerlle as folliñas así tiernas para mezclar con outras follas de leituga, despois podela facer tamén ao vapor, en wok, en sopas, ou se non á plancha ou nunha sartén salteada. Creo que algo así vai facer. Graciñas por atendernos, estaremos atentos á receita de Iván e a ver se aprendemos algo, digo. Seguramente que sí, seguro que fai unha receta estupenda. Non teñas dúbidas, gracias Milu. Gracias a vos. Ai, amiguiños, a verdade é que se non fago unha receita estupenda, pois deberíame matar, porque os pak chois que me trouxeron hoxe de Cartelle son perfectos. Mirade, o que dicía un pouco que se parecía a unha acelga. Pois é verdade, é como unha acelga mini ou que. Mirade como a teño por aquí. Este talo é, pois, moi doce, pero cunha aromática diferente á da acelga. De acordo? Polo tanto, o que ten esta verdura é que diferenciase moito un sabor da folla e do talo. Mirade, o que vamos facer así.
xa vamos quedarnos con estes taliños, de acordo? Vamos facer así, imos quitando isto por aquí, vamos coller outro destes. Por que? A folla, que dicía por aí, bueno, hai que ser atrevido para tomala en brote, como din. Por que? Vou coller xa o meu cunco para poder deixar as cousiñas e ter todo ben preparadiño, vale? Acordádevos que nesta cunca eu deixo os desperdicios, vale, para despois facer caldos, Aquí no Tache Bo non se tira nada, e logo ti na casa tíralo. Pois eu tampouco, deixo aquí, e xa está, vale? Bueno, o que vos dicía, a folla é un pouco máis amarguexa, vale? Tirando a endivia, posiblemente. Por eso, vamos facer, hoxe, vamos tratala, pois, en coccións diferentes. E o talo, o que vamos facer é ir dibuixando estas penquiñas que ten así, de acordo? Irlo dibuixando e vamos a fervelo. Polo tanto, o primeiro que vou facer, mira, vamos poñer isto por aquí e vou coller unha xerra. Teño unha xerra por aquí, estou ben preparado, Mirade, vou coller un pouco de auga porque vamos a branquear os talos do pak choi. Vale, que é branquear? Bueno, vamos a dar unha fervedura a este auga, vale, con un pouquiño de sal. E despois vamos a meter os talos un minutiño. Por qué? Vamos a quitarlle ese bravío inicial, esa dureza, para despois saltear. Porque hoxe vamos facer, como ben dicía Rafa, que non sei por que se entera, porque eu nunca lle chivo que vou facer. Vamos facer un wok. Exactamente, así que vou coller este caciño, vou encender o lume, a ver se non te... Eso é. Témolo aí e vou enchelo de auga, vale? Auga e un pouquiño de sal. Mirade, eso é. Con eso é máis que suficiente. Vou ir cortando ahora as penquiñas, vale? E vamos ter desto despois nun minuto e vamos ir facendo pouco a pouco todo. Veredes que é casi como un paseíño por unha nova receita, pero sobre todo por unha receita internacional. Porque isto xa está en Cartelle. Como que internacional? Ven de China. Non sei se verá de China, pero xa o temos en Cartelle. Xa non temos que esperar para buscalo noutro lado, Isto, o máis importante das novas tecnoloxías e de todo o que está pasando é que nos acerca a outros mundos moi rapidamente. A mí gustame viaxar. A que non lle gusta viaxar, digo eu, Pois a casi a todo mundo gusta lle viaxar, vale? Ata aí todo estamos ben. Vamos a cuñer isto ben tal para que ferva para pronto. Nun viaxe que fixen eu a Chipre, que a miña rapaza, vale, sorprendíame moitas cousas, como cada vez que vas a algún sitio a comer cousas novas, non? A min gústame probar. Vos que sodes de probar ou de non probar? A mí encántame probar cousas novas. Además, sen medo, Se non me gustan, tiro e xa está. Escupo nunha servilleta, poño así cara de tal, disimulo un pouco, como faríamos todos na nosa casa. E tiro pa diante. Pero, acórdome que comimos unhas follas de parra. A ver, follas de parra, pois se collen as follas da parra que nos tirámolas, aquí nunca na vida se comeu. Na miña casa, na casa dos meus avós, había parriñas, Bueno, pois eu digo vos que non sei o que lle facían o tratamento, porque preguntei, pero a folla metían non sei que ungüento, cocíana e despois trouxeme como casi 2 botes deles. Tiñamos as follas de parra como medio filloas para despois encher con arroz ou con calquer cousa que che veña a cabeza. Bueno, cando levei esas follas a miña aldea, a casa da miña avoa, e lle fuxen as asistentes sin decirlle que era parra nin nada. En plan, a ver se cando meteu na boca, quítame isto daqui, isto amarga. Abuela, como que amarga está? Pero que me trouxeches, que verdura? E cando lle dixen que era unha folla de parra, casi me barea. Así como vos lo digo. E teño o corpo, casi me barea. Digo, pero como se vai comer a folla de parra, estás tolo? En Chipre tolean con elas. E comen hasta con queixo, oiches? Vale, vamos a esperar a que ferva isto, que lle falta un pouquiño, e vou seguir dicindo como vai este tema. Mirade, e tamén o que vou facer é pasarlle un auga a isto, que estaba medio limpo, pero necesita unha auguiña ainda por riba. Vamos por aquí. Os restos da terra, inda que lle puxera un bochorro de auga fresca tal, acabo de ver así un par de restos e non me gusta moito, polo tanto, vamos a levar ben ese traballiño, eso é, perfecto. E vamos a ter as penquiñas ben limpiñas. Mirad, isto vai ser cuestión dun minuto, Despois con unha araña vamos a quitalo. Un minuto, tan pronto ferva, vamos a botalo aí. Así que, mentras non temos eso, vou coller aquí estas folliñas e vou na xa, piquear un pouco, vale? Vamos a trastabillalas, vale? Co trecle do cuchillo, como aquí nos Tache Bo, como facemos, e pouco máis, porque estas follas teñen unha cocción diferente aos talos. E por qué? Bueno,
creo que é bastante visible, non? O grosor desta folla, e sobre todo polos sabores. Acordemos o que vos dixen, isto parece unha endivia e isto parece unha acelga. Bueno, buscamos eses sabores máis ou menos. E que vamos facer con este? Mira, un picadiño moi miúdo, pero tampouco sen pasarnos, de acordo, para ter estas folliñas despois integradas. Vale, isto vamos a meter por aquí, porque casi é máis talo, eso é, por aquí. Perfecto. Vos que pensades? Sodes de probar ou de non probar? Que facedes vos? Cando vades viaxar por aí, intentades buscar o bocata de xamón ou estades buscando un novo sabor? Porque eu creo que é importante o dos novos sabores, Isto vamos integrar por aquí. Vamos a deixar o xamón aquí. Eso é. Ferves ou non ferves? A punto de ferver. Perfecto, porque isto vai ser cousa dun minuto. E mentras ferve, vamos a deixar isto por aquí, vou collendo tamén as nosas verduriñas do salteado. Casi vos diría que son obligatorias todas estas verduras que teño aquí para calquer wok. De acordo? Xenxibre, vale? Allo, ok? Que é casi como vos diría eu? O allo nestas latitudes, vale? Mais asiáticas, esta latitude é casi como xenxibre. Trátano exactamente igual. Córtano fácil, vou daros un truco agora para que o peledes e tiramos pa diante. E isto, chalotiña, para darlle ese saborciño. Mirade, a punto de ferver con esa sal. De acordo, isto ben limpiño e vámonos meter aí un minutiño que van ir para aí, eso é. Simplemente vamos a quitarlle o bravío e darlle tamén pois un toque xa de cocción, de acordo, para despois do salteado. Mentras facemos eso, vou coller unha culler, de acordo, meu trapiño, e mirade, vide por aquí, mirade como se pela de maneira fácil, un xenxibre. Mirade, aí, cunha culler. Non necesitamos absolutamente nada máis. Vamos collendo así, e así como vedes, Ostra, porque eu non sei que me monto cando pollo co cuchillo pa un lado tal, non sei que lle pasa co cuchillo, parece que as fibras rompen pa un lado e pa outro, e non pela ben, pero mirade cunha cuchara, cunha culler. Eso é, mira, aí. E como vamos a tratar isto? Como vos dixen, exactamente igual cun allo. Mirade, agora fago así, isto xa o limpo, metémolo aquí tamén. Isto está a punto de ferver. Nada, xa vos dixen, un minutiño vai a estar aí, pouco máis. Vale? E mirade, collemos este cachiño así. Non vamos a utilizar tampouco máis, vamos a deixar isto por aquí. Eso sí, vamos a picar ben fino, Escoitade, nesto sí que quero que vos paredes un pouquiño, porque igual que vos digo que ten un sabor e unha aromática moi especial que os woks, pois fainos moi saborosos, incluso en caldo se podes integrar con moitas cousas, é moi importante que o cortedes ben fino, de acordo? Por qué? Porque é un sabor potente, tirando a picante, cítrico, o sea, ten un montón de miscelánea no seu sabor, pero necesitamos que este picadiño, como se fora o allo, o máis picado que podamos. Incluso podemos decir que se non teñes moita pericia co coitelo, podedes picalo fino ou relalo, de acordo? Se o relades, tamén vos val. Mirade, eu o que fago é darlle unhas boas metidas aí, eu sempre digo o mesmo, hai que meterse un pouco no papel. Ora estou de cociñeiro asesino, verdad? Pois entonces estou aí pensando aquí, a ti dabache eu, teño un veciño que me está tocando o carallo, pim pam, aí o que meto eu, eso o que fago eu, pensar. Polo tanto, teño unha alegría nesa muñeca cando empezo a pensar no veciño este que me rosma. Bueno, increíble. Mirade, eso está aí, vamos coller unha arañilla, vamos a eso, Isto está a puntiño, mirade, vamos darle 30 segundiños máis, que ahora empezou a ferver máis fuerte, aí, perfecto, vamos a deixar isto por aquí, e temos eso. Allos. O truco do almendruco, acordádevos, isto está petado de trucos, pero para eso vemos o Stachebó, non? Para pasar un rato divertido, para contarnos un par de cousas, pero tamén para entender que a cociña é máis sinxela do que parece. Mirade, toqueciño por aquí e toqueciño por aquí. Esta pel quitamos ya. Ahora, moito máis fácil, despois dese toque, mirade, sai sola. Non manchas nin os dedos. E iso xa o vamos a parar. Aí, xa está fervendo, ahora nun segundiño. Mirade, o que vos dixen. Metedes por aquí o coiteliño, por aquí, e temos os allos perfectamente xa a puntiño para ahora darlle outra vez a pensar no veciño. Vamos a pensar no veciño logo. Cago no veciño. Non, escoita, que levo ben con case todo o mundo, Non vayas a pensar. Aunque, bueno, xeño tamén teño,
Vos que decides? Xeño é bueno. Por certo, volvendo aos dos viaxes, o que tiña eu aí que me ronda na cabeza, encántame viaxar. E as follas de parra, bueno, traioas. Pero se vou a Italia, traio algo de por ali tamén, O que me deixen traer na maleta, traio. Miña rapaza xa me di, pero macho, que vas de viaxe ou vas ao supermercado? Como que o supermercado, non? Eu vou de viaxe, pero o que me gusta, o novo, o que podo pillar por aí, tamén me gusta traer. Vos sodes de traer cousas dos viaxes? Pois eu digo-vos que probedes, que a cociña hai que probala. Igual que cando ven aquí un de Tahití, digolle, a cociña galega é moito cociña, pois é exactamente igual. Vale, vamos a quitar isto de aquí, vamos a pelar un par de chalotiñas e xa acabamos con isto. Vou a empezar tamén a meter un fundiño, un aceite nunha tixola, de acordo? Porque isto vai a fume de carozo, Vamos rapidiño, rapidiño, a ver como vai isto. De verdad, como me gusta cociñar. Non sei se o entendedes, pero, bueno, sí que vos tamén vos gusta cociñar, por eso estades aí. Boas, veciño! Epa! Xa estou aquí. Veño Mira, xuntar unha man se che fai falta, Teño veciños pa todo, Esta tamén é logo. boa. Escoita, estaba falando dun veciño que Home. temos ti eu máis eu aí a medias, que me pon negro, macho. Cando estou picando nas cousas, estou pensando no veciño. Bueno, ves, xa picas con máis xeito aí, con máis Forza, xenio, Con máis forza. Eso. Mira, Pois eu arranxei todo na casa, xa deixei todo listiño e dixen, pois agora vou enredar un pouco, a ver se che fai falta algo. Bueno, Vou pero te como, chunha man. a ver, escoita, a túa presencia sempre é benvida. Vale, moi Isa, ben. importante. Tan benvida que mentras eu vou sacar eso de aí, empezar Sí. co salteado, por que non me limpas esos 3 lagostinos que me quedan aí? A ver, Vale, vamos a ver. Mira que bonitos dixei eso, pero pasa que non me dá tempo. Casi ves Estes 3. perfecta. 3? Mira, vais E quítolle a deixando cabeza. a cabeciña. Pero Vouche ainda non deixar están feitos, un non podo platiño chupar. que, mira, vouche deixar un platiño que teño por aquí. Toma, este cunquiño e deixas aí as cabezas máis as pelas. Vale, por moi que? ben. Por que as cabezas e as pelas vamos a deixalas aí? Moi ben, moi... Ui, mira pa aí. Bueno, xa Este xa empezamos. vomitou, oiches, antes de Eso non é empezar. vomitar, que eso é... Vomítase pola boca, Isa. Isa Botou vomita. pa atrás. Isa non sei por onde vomita. Bueno, non dixamos máis nada. Isa. Bueno. A ver, esto... Mira pa aí. A ver, vou coller isto. Ui, dou mucho e máis difícil, oiches. Non é verdad. Non. Non, escoita, sabes Isto por que? resbala. Bueno, resbala porque está fresquiño. É un lagostino ben Claro fresco. que sí, mira pa aí. Mirade, rapaces, a tonalidade, mirade isto, que facilidade. De feito, debería ter auga xeo por aí. Debo tela por aí, non? Vale. É que lle vas botar todo isto, este ceboliño e... Hai salsa de soia, ou É será... salsa de soia, exactamente. Cuñá non, que moi negro. Exactamente. Teño aquí un A salsa pouquiño de de soia. auga e vamos a cortar a cocción. Non creo que siga cocendo, vamos a deixalo por aí. Moito mellor idea, de acordo? Isto vai, vamos retirando. Oiche, Dime, mira, entonces. pois a salsa de soia Sí. leva moitos anos xa nas cociñas galegas, Que Leva pasa moitos que, bueno, anos? sí, ainda hai moitas cociñas, moitas casiñas onde ainda non a usan ou non a coñecen. Bueno, Ao eu creo mellor. que a xente empezou a coñecela cos restaurantes Seguro. chinos, non? E con Sí. estas cousas, ti que dis? Sí, eu penso que sí. A ver, onde máis se usa é, bueno, un ingrediente indispensable na cociña xaponesa, pero ser é de orixe china, É de Sabes? China. É de China, Estaba claro. antes discutindo, dixenvos, japonesa, china, non o sei, Isa. É de orixe china. Bueno, Chino. porque aí está, porque úsase moito na cociña xaponesa. Pero a orixe é china porque, sabes, para que empregaban? Pa que? Para conservar outro tipo de produtos. Vamos De botar un produtos, como a chorriño nosa aquí de aceite, que senón como? Para conservar produtos? Produtos, sí, outros produtos, como a nós aquí usamos o aceite ou a técnica do afumado, pois eles ali usaban a salsa de soia. Amigo. Oiche, tíamos que probar un día a meter os chourizos así nun tarro en salsa de soia. Escoita, pois pareceme unha idea A ver, macanuda, non? descubrimos aí un A ver, produtazo. os chourizos son nosos, témolos vos, collemos unha boa soia, porque as soias non son todas iguales, Non. Hai nas con sal, sen sal. Sabes o que é unha sí. soia? Que é un fermento. Unha semente, efectivamente, A ver, a ver. que non deixa de ser a semente da soia fermentada, tal cual. Tal cual, é como facer un licor sí. café. Eu sempre digo o mesmo, metes un pouco de café e deixas aí macerar, non? Claro, aí fermentar neste caso. Aí E tá. saca Bueno, todos os aquí seus que? sabores. Eu Que que falta algo máis? Eu te quitas o fiño este daqui. por favor, vamos a ver. Esto con que ti sí, comes o estómago os animais. A ver, eu xa non os como porque eu teño xa algo de alerxia Toma, a estes mira. langostinos. Aí Hoxe tes- non podo chupar os dedos, Bueno, se os chupas non pasa nada. Chupo, Non sei. podo. Non te chupo, cala a boca, Iván. Pero que Non podo porque teño un pouco de alerxia a estes contos, a máis
as gambas e todo eso. Pero isto que saldría os enteiro. crustáceos, eso ten que salir enteiro. Escoita, un corteciño e agora... E agora a ver, tiro que del me para dá, arriba. que me dá por aí un mondadentes? A ver, quen teño por aí? Equipo, axudade un pouco a Isa. Senón, vai tolear, Mira, pai, que xa yo quitei. Teño Mira, aquí xa por ti saliu. sempre. Mira, pai. Ei! Oh, isto é unha máquina. Eres Xa unha máquina. xa saiu un teiro. Non necesitas o mondadentes logo? Non, non. Bueno, que alegría me das. Mira, a ver, xa yo quitei. Mi madriña como puxo uns dedos, do conto eso. A ver, que xa teño un por aquí. Por si acaso, a ver, déixeme acercalo. A ver, pois como Se non- faz? Vale, colles aí, intentas pinzar. Aí. Ah, eso, ciruxana. E agora tiro... Ah, mira, pai, bueno, partiu, Vale. A ver, estamos. Mirade, o que vou poñer por aquí xa son pequenos bols para ir tendo todos cuncos meus, para ir tendo todo no seu sitio. Vou coller tamén a miña lingua, que isto é máis que importante, Ai, vale, isto para a traballar. min- E temos o aceite ben quente, verdad? Pois o que vamos a facer é directamente meterlle esta A ver. variada. Aí, queremos que se quente un minuto, saltealo, mirade. Tú liada aquí co rapidamente. pelo este, chico. Mira, que pasou co pelo ese? Vai ou non vai? Non quero bigotes, Vai, pero levalle tempo. Bueno, isto está feito que non é pa min, A min... Mirade, o tema do wok, eu non estou Levábame facendo moito nun wok tempo. as cousas, O tema do wok é importante. Escoita, non teño esa tixola que temos... Da igual. Na casa tedes un wok, non? Pois podedes facelo. Vades teño e meneando non uso rapidamente tampouco. eso. Como? Teño e non o uso. Tes e non o usas. Sí, Bueno, non pois é o ben uso. importante, porque a cocción do wok é ben diferente. É algo que tamén, viaxando, me comentaron perfectamente. Como ten as paredes moi altas e o Sí, cu pequeno, sí. o calor é diferente nun lado que noutro. Polo tanto, ten unha peculiaridade que vai dándolle sempre un tostado medio desuniformado á verdura e quédalle moi ben. Mirade, Pois eu non uso. vichedes isto? Pois isto xa vai pa aquí. Bueno. Isto que temos que pensar, Mirade, vou facer así, directamente, e despois, estos son truquiños Pois isto que vas xa está. aprendendo. Mirade. Ala, vou lavar as mans. Isto xa está, Como que xa está? Non, dixo A xa ver. quitei o... Mira, fixo unhas cabichinas. Mira, escoita como están os outros e como está. Están iguales, Isa? Sí, mira. Deixáchemos iguales? Sí ou non? Igualitos, mira, non se sabe cales son os meus. Vale, perfecto. Non o sabes, Eu non o sei, pois No. entonces xa vou para aquí. Eu creo que os teus eran... No, tan perfectos. Mira como deixei isto, ahora vou lavar as mans. Escoitade, vamos a coller os langostinos, os lagostinos, e vamos a intentar tamén, vamos a ver todo por aquí, picalos un pouco, Un pouquinho, Aí, bueno. así. Ainda che vou dar un beciconsello antes de marchar, E logo, a ver, Vos vou pois esos dar. gústame moito, contame Claro, que teño porque, que a ver, meter. estábamos falando da salsa de soia. Sí. E cando te manchas, porque é moi manchadiza, é negra, mira, ti estás de negro, pero No, pero eu escoita, estou de blanquín. seguramente ainda non, pero eu estou de negro porque hoxe cando temas eso xa me poño así porque son manchome sempre. Claro, a ver, as manchas de soia manchan, eso, a salsa de soia, vaya, mancha moito. Sí. E aquela, como a quitas? Pois mira, se me manchara eu nesta camiseta, pois poño un paño, así, un paniño por debaixo, e poñolle un xeo. Ves destes que tes aí? Cóllelo o xeo e pásaslle así un pouquiño. E daquela eso fai que a mancha non medre, entendes? Non se estenda. A máis que se disuelva despois que se desfaga máis fácil. Vale, pois polle un pouquiño bicarbonato encima e déixalo aí uns minutiños. Despois quitas os restos de bicarbonato e bota a lavadora. Lavar normal e corriente. Bicarbonato como xa lavas. está. Claro, bicarbonato. Eu son moi fan do bicarbonato. E vale para calquer mancha o bicarbonato? Bueno, para casi todas. É bicarbonato, vinagre, limón e xa está. Xa estás todo feito. O bicarbonato vale para todo, para cociñar, para Pa dejar a limpar. barriga, para limpar... Oh, Isa, non sei que che... Perfecto. É un portento tamén o bicarbonato. Escoitade, o aceite tiño aquí, verdad? Apartei no... Pois deixado aí. Ahora, aquí, Eu marcho. escoita. Veña, bota eso e marcho. Vamos a botar que Xa está. grite un pouco, non? Aquí. Aí está. Esto. E mirade, sabes o que tiramos aquí tamén? Isto. Ai, besa. Vale, as folliñas. Polo tanto, neste lume e con un pouco hora de aceite, vamos a Bueno, facer xa bueno. un nada, vamos a tostalos ben. E vamos a movelos para que haya un pouco de alegría. Genial. Mentras movemos Pois isto... deixote aí cos langostinos. Veña, Isa, nada. Chao. Cando falamos Chao. un pouco de cociña, Isa vaise. Dá o seu consello e ata logo, raparigo. Despois ven comer. Bueno, increíble. Mirade, tíamos xa medio tratado isto. Non quero unha cocción moi amplia. Témolo, polo tanto, as folliñas, vale, dixémolo antes. Aí están. Vale, meneámonos tamén un pouco, Un pouco de tino, nada máis. Se non sodes moi periciosos con isto da tixola, colledes unha lingua e facedes así. Non pensedes que só vais a ir ben se lle das a manivela. Non, isto vai normal. Normal. E como non quero cocelo moito, mirade,
2 minutos, nin eso, e pa outro bol. Así, así vamos facendo hoxe o noso wok. Vamos quitando. Escoitade, Iván, non empregache sal ningunha, que carajo faz? Hoxe temos soia e un pouco de azúcar. Vamos a hacer unha miscelánea diferente. De acordo, aquí témolo. Ben? Eso está moi ben. E agora que collemos? Un ovo. Un oviño que vamos a meter aí. Según metamos o ovo e demos un par de voltas, empezamos a integrar absolutamente todo. Incluso, deixademe afastar un segundiño isto de aquí, que isto é a anarquía do noso Iván do Estachebó. Vamos a colocar primeiro, mirade, isto xa o podo retirar, que non vou necesitar por aquí. Xa o vou deixando por aquí. Acordadevos que eu vou deixando aí, pero despois hai que estar atento. Aí están as miñas peliñas para facer os meus caldos, Mirade. Aquí temos os talos do pak choi. Talos de pak choi que branqueamos durante un minutiño, verdad? E agora, o único que vou facer é darlle un corte así, longitudinal, vale? E vamos a metelos tamén, integralos, por suposto, pois no noso wok. Incluso algún... Mirade, isto xa se pode comer. Está ben bo, Ben bo. Ten ese toque, o noso repolo, pero co toque da acelga, macho. Eu buscolle a acelga todo o rato. Mira, isto, bueno, pois vou meterlos casi todos. Gústame, este dalo, moito. Diríache máis, este pak choi de Cartelle está mellor que outro que provei, Vale, volvemos aquí. Polo tanto, temos os nosos taliños de pak choi aí ben curtidiños, de acordo? Aí os temos. Vamos a deixalos así. Vamos entón limpar un pouco isto mentas quence un pouco a nosa tixola. De acordo? Temos todo ben limpo. A receita creo que vai mangada, Estamos a piques de acabar. Ovo, vale? Vamos a meter isto, que me vai valer para deixar o desperdicio do ovo. E metemos un ovo aquí. Ben, e rapidamente, metemos isto por aquí, collemos a nosa lingua e metémoslle esta vareada. Según lle metemos esta vareada, mirade, nada, collemos e metémoslle tamén isto por aquí. Perfecto. E según metemos isto, metemos tamén isto por aquí. Escoitade que estamos a puntiño. E según lle metemos isto, volvemos o lume e metémoslle isto tamén. As penquiñas. Perfecto. E con isto, ven agora un pouco a nosa maxia. Primeiro, darlle un pouco de lume, vale, ben vivo, que vou empezar con el agora, e coller as nosas aromáticas do xo que falamos, a soia de que falamos un pouco, e chega o momento de integralas xunto co azúcar, de acordo? Mirade, un pouquiño. Isto, ademais de salinizar, ademais de dar umami, vale, o que vai facer tamén é caramelizar, vale, darlle un toque. E mirade, un nada de azúcar. Así, os lambós, como o meu pai, que tomaba a francesa con azúcar, si, a tortilla, escoitades ben. Eso é maravilloso. Mirade, agora, un minutiño. Estamos listos para empratar. Para a receita doxe, limpamos os pak choi e separamos follas e talo. Branqueamos os talos durante un minuto e reservamos. Salteamos a ceboliña, o allo, o xenxibre e volvemos reservar. Na mesma tixola pasamos os lagostinos previamente limpos e reservamos tamén. Agora incorporamos o ovo, batémolo 30 segundos e incorporamos todas as demais elaboracións, engadindo soia e azúcar para rematar a receita. Acabando o prato, xa estamos e fun xunto de Isa porque non tiña ceboliño suficiente. E por eso, porque me gusta meterlle ben da alegría a este pratiño, a este wok. Olvidóuseme dicirvos que podedes empregar calquera verdura. Dame igual que non sexa pak choi. Se non sodes atrevidos como a min, utilizade outra cousa, unha cabaciña, por exemplo. Pero non vos perdades este tipo de coccións. De acordo? Ata mañá, aburiño, quero vos.